Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hai xa uns anos coñecín a unha muller cuxas referencias eran xa de por sí moi boas. Esa dama da palabra, poeta, pensadora, é Graza Amiguiño. E tamén ao seu fillo e fiel colaborador Rui. Dúas persoas que en min deixaron unha forte pegada, pero que, antonte, tiven a oportunidade de compartir con eles máis de 8 horas de boa literatura, de amizade e de solidaridade. E me din conta de que a miña admiración por esa grande señora quedaba curta despois de ler o seu libro biográfico Unha alentexana no Porto, de que non era casualidade ser así, que tratábase de unha muller feita a sí mesma, con moitísimo esforzo e loitando contra os elementos, coa única axuda da súa inquebrantable fe. Hoxe tratarei de poñer voz a un dos poemas que Grasa regálanos neste magnífico libro titulado Aceitar. Aceitar. Obrigada, Señor, pelo don de saber aceitar. Obrigada, Señor, por me enseñares a nada reclamar. Todo na vida é pasaxeiro, a alegría, a saúde, a doenza, o diñeiro. Só é eterna esa total confianza. Sinto na miña vida a túa discreta presenza nas horas de incerteza. Cuando me entrego en túas mans como crianza indefensa. É túa a miña vida, te suplico, Señor, que ela sexa unha benção para os que confías sob a miña protexao. Grazas, Grasa, obrigado.